Do que pretende facer a señora Cospedal xa me teño manifestado. Eu creo que un diputado ten que ter un salario digno, acorde ca responsabilidade que ostenta, ten que ter un salario austero, acorde ca situación de crise na que estamos vivindo, e un diputado, eso sí, hai que exixirlle que curre e que non se esquenza de a quen representa cando chegue a un Parlamento. Que non se esquenza, por exemplo, de problemas como os que motivan esta comparecencia de prensa. As prácticas que están intentando levar a ruína o noso sector leiteiro. Para que un Parlamento sexe auténticamente democrático, un principio elemental da democracia e que pode aspirar a ser representante do povo, un labrego, un obreiro, unha enfermeira, un médico. Pretender impor un modelo donde os diputados non cobran é unha medida total e absolutamente democrática, antidemocrática, antidemocrática. É defender un Parlamento para rentistas. Eso é o que pretende a señora Cospedal con esa medida. E ademais é unha medida que vai adoptar unha señora que cobrou tres salarios simultáneos cando era secretaria de organización do Partido Popular, senadora e diputada nas Cortes de Castela-La Mancha, até o punto de que cobraba máis que o presidente do goberno. E unha persoa con un comportamento desas características total e absolutamente carente de ética, inda por riba nos ven con propostas demagóxicas, populistas, de tufo franquista, como que os diputados non poden cobrar, para conseguir un Parlamento de rentistas, única e exclusivamente. Insisto, un principio básico de democracia e que pode ser aspirar a ser representante do povo, un labrego, un obreiro, un pequeno empresario, e para eso necesita un salario digno, acorde, por suposto, a situación de crise na que estamos, e o que hai que exixirlle a un diputado que curre e que non se esquenza dos intereses e das necesidades da sociedade unha vez que é diputado.